No mes de novembro comezará na Casa da Xuventude de Chantada un ano máis o outono en todo o seu esplendor. Será un curso, dúas exposicións e un concurso o centro das actividades desta preciosa estación. O concurso de fotografía será durante o mes que ven e inclúe revelado de carretes e papel. A primeira exposición será do vindeiro día 2 ata o 23 baixo o título Alfabeto de Francisco Javier Núñez. A segunda será co resultado das fotografías que concursen no outono fotográfico que un ano máis se celebrará na Casa da Xuventude. Está aberto a todos os que queiran participar. As bases son as seguintes. Os traballos deberán ser inéditos e orixinais en branco e negro ou en cor. O tamaño das fotografías será como mínimo de 18 por 24. O tema do concurso será libre, inda que haberá un premio especial para o que teña como tema a natureza. O número de obras non pasará de 4 nin baixará de 2 por autor, tendo que levar todas un título. As fotos enviaránse en sobre pechado cos datos do autor á Casa da Xuventude, rematando o prazo o 26 de novembro. Haberá 3 premios que se repartirán da seguinte maneira. O primeiro unha cámara fotográfica digital, o segundo un reproductor MP4 e o terceiro será un trofeo á mellor fotografía sobre a natureza.